violencia machista en ámbitos como político ou cultural, e que no pasado 2025 houve un incremento de feminicidios sen ninguna actuación extraordinaria por parte dos poderes públicos. Ante a complexidade desta situación, é necesario incrementar os nosos esforzos e impulsar novas ferramentas políticas e institucionais para avanzar sen conformarse con que a desigualdade permanezca e os dereitos legislados non sexan executados. Así mesmo, temos que reivindicar e recoñecer as movilizacións do feminismo galego organizado, fundamentais na resposta ao machismo e no fortalecemento dunha senda feminista galega que fai avanzar o noso país. E por todo exposto, con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista somete a debate a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación Municipal do Concello de Padrón reafirma o seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego e organizado neste 8 de marzo de 2026. Reclamar a Xunta de Galiza a promoción dun acordo de país para a creación do Instituto Galego das Mulleres como un organismo público que promova e fortaleza as políticas de igualdade de forma transversal en todos os ámbitos da vida social, económica, cultural e política de Galiza. Para tal fin, o Instituto contará con personalidade xurídica propia, orzamento propio, autonomía de xestión e plena capacidade de obrar para o exercicio das súas funcións e terá como obxectivo a promoción das condicións que promovan a igualdade e supriman todos os obstáculos que a impiden, así como a eliminación de todas as formas de discriminación das mulleres en Galiza. Terceiro, instar a Xunta de Galiza a impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller, co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega de STIM, facendo especial énfasis na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimos de persoal e favorecer a contratación a xornada completa, como mínimo, de todo o persoal que sexa obrigatorio para a creación do CIM. E cuarto, instar ao Goberno Municipal de Padrón a garantir a protección efectiva das vítimas de acoso no ámbito laboral municipal, asegurando apoio institucional, acompañamento e medidas que eviten a súa exposición en situacións de presión, represalia ou desamparo. Moitas grazas, señora Reu. Partido Popular. Desde o noso grupo político estamos de acordo con case todas as políticas no que se refire a igualdade e defensa da muller. De feito, algúns dos puntos da moción xa se están levando a cabo por parte da Xunta. En outros podemos ter discrepancias, pero non vamos a poñer ningún impedimento para que a moción salga adiante. Moitas grazas. Ben, dentro do grupo de goberno, esta semana coñecíamos este dato de porcentaxe de xóvenes que se declaran feministas, que vimos que caía de en torno ao 50%, 38%, unha regresión que é preocupante e que evidentemente nos indica que debemos reforzar as políticas públicas para que non haxa, precisamente, non se den pasos atrás na defensa da igualdade. Por tanto, aínda que matizaríamos algunhas cuestións, non vamos a votar en contra e apoiaremos a súa moción, señora Rey. Unha cuestión respecto. Pois sometemos a votación a proposta. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Creo que o señor Guillán votou dúas veces. Aquí abstemos. O Popular se abstén? Sí, abstemos. Vale. Os queda aprobada. Moi ben, punto séptimo da orde do día, dación de conta dos decretos da alcaldía do número 122/2026 ou 250/2026. Punto oitavo da orde do día, dación de conta das resolucións adoptadas pola Presidencia contrarias aos reparos suspensivos formulados pola Intervención Municipal, reparos 31 ou 43/2025. Punto noveno, dación de conta das resolucións adoptadas pola Presidencia contrarias aos reparos suspensivos formulados pola Intervención Municipal, reparos 1/8/2026. Punto décimo da orde do día, dación de conta do informe trimestral elaborado polos Departamentos de Intervención e Tesourería sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 3/2004 de 29 de decembro pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais, na súa redacción dada pola Lei 15/2010 de 5 de xullo, terceiro trimestre de 2025.
punto 11º, dación de conta do informe trimestral elaborado polos departamentos de Intervención e Tesorería sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 3/2004 de 29 de decembro, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais, na súa redacción dada pola Lei 15/2010, de 5 de xullo, cuarto trimestre de 2025. Punto 12º, mocións de urxencia. Non hai ninguna que fose presentada por escrito en tempo e forma. Non sei se teñen algunha que queiran presentar agora. Non sei. Sí. Pois non a teño. Adiante, ten a palabra para defender a urxencia. Urxencia é unha traer para a comisión, pero debido a que aos abogados de oficio que tratan o tema de violencia de xénero nos pediron unha reunión que a tuvemos o lunes pola tarde, pois por eso traemos hoxe esta moción que ten que ver pois, ca igualdade e co relacionado pois, ca violencia de xénero. Por eso non se pudo traer o lunes a mañán as comisións decidiuse traer agora a comisión, perdón, de maneira urxente. Vale, bueno, para que todo o mundo teña coñecemento un pouco, ten que ver tamén pois, tanto co 8 de marzo e coa adhesión, polo que vexo, do Concello de Padrón ao sistema Biogen. Correcto. E foi o que nos solicitaron, máis ou menos, os abogados de oficio que levan ese tema. Tamén, depois, incluímos algún punto de instar a Xunta de Galicia e tamén instar ao Goberno de España. Son un sentido completamente... Moi ben. Votamos, por tanto, a urxencia da moción. Votos a favor. Pois, adiante, pode defender a proposta. Ainda de la compañía. Vale, cada 8 de marzo conmemórase o Día Internacional das Mulleres, unha data que nos invita a reflexionar sobre os avances acadados na igualdade de dereitos e oportunidades, pero tamén sobre os retos que aínda permanecen vixentes. Para este ano 2026, a Comisión da Condición Xurídica e Social da Muller da ONU estableceu como prioridade garantir e fortalecer o acceso á xustiza para todas as mulleres e nenas, promovendo sistemas inclusivos e equitativos, eliminando as leis, políticas e prácticas discriminatorias e afrontando as barreiras estruturais. A loita polos dereitos das mulleres permitiu importantes conquistas ao longo da historia, grazas ao esforzo de moitas persoas que abriron camiños en ámbitos sociais, culturais, científicos e políticos. Este legado constitúe hoxe unha referencia imprescindible e tamén un estímulo para recoñecer as mulleres que no presente destacan polo seu talento, compromiso e capacidade de liderado en todos os ámbitos da sociedade. A pesar dos avances acadados, aínda persisten desigualdades relevantes, a fenda salarial, a menor presenza feminina en determinados sectores profesionais, especialmente nos ámbitos científico, tecnolóxico ou industrial, as dificultades para conciliar a vida laboral e familiar ou a persistencia de estereotipos de xénero que evidencian que o camiño cara á igualdade real aínda non se completou. Neste contexto, as políticas públicas de conciliación, corresponsabilidade e promoción do emprego feminino continúan sendo ferramentas fundamentais para avanzar cara a unha sociedade máis xusta. Debemos destacar tamén a situación máis grave de desigualdade existente, a violencia de xénero. Trátase dunha realidade que require a implicación de todas as administracións públicas e da sociedade no seu conxunto, reforzando os mecanismos de prevención, protección e coordinación institucional para garantir a seguridade das vítimas e dos seus fillos e fillas. Neste sentido, a recente comarcalización dos xulgados de violencia de xénero en Santiago de Compostela está a xerar dificultades de coordinación que nos teñen trasladado distintos operadores implicados na atención ás vítimas. Esta nova realidade supón retos engadidos, como os desplazamentos das vítimas, a necesaria coordinación entre as distintas forzas e corpos de seguridade, persoal xudicial, profesionais sanitarios e servicios de atención, así como a creación dunha rede asistencial que evite situacións de desprotección, especialmente no caso de menores ao seu cargo durante a práctica das dilixencias.
Por este motivo, resulta necesario reforzar a coordinación institucional a nivel local mediante unha convocatoria extraordinaria da Xunta Local de Seguridade coa participación da Policía Local, a Garda Civil, abogados e abogadas adscritos ao sistema Bioxen, persoal sanitario do PAC de Padrón e persoal do Centro de Información á Muller, co obxectivo de elaborar un protocolo actualizado de actuación que delimite funcións, estableza procedementos claros e mellore as respostas ante situacións de violencia machista. A elaboración deste protocolo para sustituir instrumentos anteriores que xa non resultan operativos permitirá evitar a revictimización, mellorar a protección das vítimas e ofrecer unha resposta pública coordinada, eficaz e de calidade. As entidades locais, pola nosa proximidade á cidadanía, desempeñamos un papel esencial na promoción da igualdade efectiva entre mulleres e homes, na sensibilización social e na posta en marcha de medidas de apoio ás vítimas de violencia machista. Por iso, o compromiso institucional debe traducirse en actuacións concretas que contribúan a eliminar calquera forma de discriminación e a favorecer unha sociedade baseada no respeto, na igualdade de oportunidades e na dignidade das persoas. Por todo isto, desde o Grupo Municipal do PP de Padrón, propoñemos ao Pleno Municipal do Concello de Padrón a aprobación destes acordos. Número 1. Condenar con determinación calquera forma de desigualdade ou discriminación contra as mulleres. 2. Continuar promovendo a cultura de igualdade e respeto para que as mulleres poidan desenvolverse con seguridade e plenitude. 3. Desenvolver e apoiar iniciativas que teñan por obxectivo visibilizar ou recoñecer a trayectoria de mulleres referentes en distintos ámbitos, especialmente en sectores masculinizados. 4. Convocar a Xunta Local de Seguridade para coordinar a Policía Local, a Garda Civil, abogadas e abogados adscritos ao Servizo Bioxen, persoal do PAC de Padrón e persoal do CIN para artellar un novo protocolo de actuación que marque as pautas a seguir ante casos de violencia machista. 5. Solicitar a integración no sistema de seguimento integral dos casos de violencia de xénero coordinado polo Ministerio do Interior para manter unha rede que posibilite a protección das mulleres vítimas, así como dos seus fillos e fillas en calquer parte do territorio nacional. 6. Instar a Xunta de Galicia a seguir avanzando na visibilización das mulleres en todos os ámbitos, recoñecendo o talento e a capacidade para que as mulleres acheguen ao desenvolvemento económico, social e cultural do país. 7. Instar a Xunta de Galicia a continuar reforzando os recursos para os centros de información á muller. 8. Instar ao Goberno Central a restablecer as contías íntegras do plan corresponsables, revertendo calquera recorte que afecte a prestación de servicios de conciliación nas comunidades autónomas. 9. Instar ao Goberno Central a desenvolver accións de sensibilización e formación en igualdade de oportunidades e non discriminación por razón de sexo no ámbito laboral, educativo e social, con especial atención ás empresas e ás administracións públicas. 10. Instar ao Goberno Central a promover programas específicos de fomento e impulso do emprego feminino, co obxectivo de aumentar a participación de mulleres no mercado laboral, fundamentalmente nos ámbitos masculinizados como científico, tecnolóxico e industrial, con medidas que incentiven a sensibilización, formación e contratación. E, por último, instar ao Goberno Central a impulsar medidas para apoiar a igualdade no medio rural, incluindo a mellora do acceso aos servizos, emprego e oportunidades económicas para as mulleres que viven en zonas con menor densidade de poboación. Moitas grazas. Venega, ten alguna aportación? Bueno, eu simplemente quería puntualizar porque, bueno, en diferentes puntos dos acordos, non falades de sectores, sobre todo en sectores masculinizados, desenvolvemento económico, social e cultural do país, as capacidades das melloras, as capacidades para que as mulleres acheguen, instar ao Goberno Central a promover programas específicos, fundamentalmente nos ámbitos masculinizados, como científico, tecnolóxico, industrial. Quero dicir, todas as medidas que leven a axudar a defender e a
e a educar en igualdade son todas benvidas. Simplemente digo, menos mal, que Vallecá presentou antes a súa moción donde non fala dos sectores nin dos postos de traballo masculinizados, senón ao revés, os que están feminizados, que están infravalorados, que teñen un salario máis baixo, que teñen unha precariedade laboral maior e que ademais están suxeitas a unha presión física, psicolóxica e social superior a calquer outro posto masculinizado, sin querer entrar en debate de que traballo é millor ou peor, pero en xeral, e falando de traballos masculinizados ou feminizados, é evidente que están en peor situación todos aqueles sectores ou todo aquele traballo que está adherido á feminización do seu desenrolo. Con todo, xa digo, afortunadamente o BNG presentou antes e xa abordou esa parte, o resto, todo que sea camiñar de cara á igualdade, nada máis que decir. Moitas grazas, señora Rey. Dentro do grupo de goberno tamén vemos ben, creo que son compatibles as dúas iniciativas e que aprobamos hai un pouco do BNG con esta do Partido Popular. Si lle pregunto, realmente no punto cuarto da proposta de acordo onde solicitan convocar a Xunta Local de Seguridade para coordinar a Policía, a Garda Civil, a Bombados e tal, xa temos a Mesa de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero que precisamente está creada para esta cuestión. Entón, non sei por que prefiren facelo dende a Xunta Local de Seguridade. A moción que leva ela, pero bueno, como isto foi o punto exacto que nos pediron os abogados, arrotexamos así porque era o que nos pedían eles. Encontraban unha carencia niso, por iso eles dicían que querían que hubiera un protocolo claro, porque había en algún momento que tanto os servicios xurídicos como a Guardia Civil a veces chegaban momentos con un caso en concreto e non estaba claro como actuar ou que facer. Por iso eles nos trasladaron ese punto en concreto, máis ese cuarto punto sí que foi algo específico pedido por eles. De acordo. E ben, pois nós non temos nada en contra, tiña simplemente esa dúbida, nos votaremos a favor. Se queren facer alguna outra aportación, sometemos, por tanto, a proposta do Partido Popular a votación, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Se teñen alguna outra moción. Alguna outra moción? Pasamos, entón, ao punto 13º e último da orde do día, robos e preguntas. Non temos ningún robo presentado por escrito, tampouco, non sei se teñen algúns orais. Eu teño Adiante. Nas últimas semanas producíronse declaracións públicas por parte da alcaldía nas que acusaba a oposición de xerar alarma social respecto á situación da escola infantil municipal. Dende o BNG queremos deixar claro a nosa fonda preocupación por esta cuestión tan importante e sensible, unha cuestión que ao goberno municipal parece que só lle preocupa cando ten repercusión pública e lle afecta a súa imaxe que, por certo, xa nos topa nos seus mellores momentos. A realidade actual da escola infantil é obxectiva. Padrón é un concello de pouco máis de 8.000 habitantes e, na actualidade, só conta cunha escola infantil con unha aula ocupada con 15 prazas para nenos e nenas de entre 0 e 3 anos. No ano 2023, o goberno municipal decidiu trasladar a escola a un local máis pequeno e afastado, alegando a realización de obras de mellora no edificio anterior. Camiño dos 3 anos despois, estas obras non están executadas e o antigo local aínda está, rematando o proceso de licitación e sin comezar as obras. Como consecuencia directa deste traslado, reduciuse de maneira significativa a capacidade do servicio, dificultado, entre outras cousas, polo propio traslado, limitando as posibilidades de conciliación de moitas familias do noso concello. Ademais, segundo consta nas actas da Xunta de Goberno Local, aprobáronse recentemente pagamentos acumulados correspondentes a exercicios anteriores e que demostra que existían cuestións pendentes de regularización económica máis alá das declaracións públicas realizadas polo señor alcalde. Consideramos que 15 prazas públicas de 0 a 3 son claramente insuficientes para un concello como un Padrón, aínda que podemos entender a solución provisional,
Mais chegados a este punto, podemos afirmar que o abandono deste servizo foi total. As familias merecen solucións, planificación e compromiso real do servizo. É por iso que o BNG formula os seguintes logos. Primeiro, que se informa ao Pleno con claridade do calendario real de execución das obras da instalación da gardería municipal e cal é a previsión de traslado deste servicio ao novo edificio. Segundo, que se dé a conta ao Pleno de se na actualidade o Concello de Padrón adebeda algunha mensualidade á empresa concesionaria e cal é o período de pago do Concello a esta empresa. Terceiro, que se informa ao Pleno se o Goberno Municipal ten previsto aumentar o número de prazas da escola infantil, actualmente de 15, antes do traslado ás novas instalacións e cal sería o custe desta ampliación. E 4, que se priorice a información transparente ás familias e a veciñanza por riba da confrontación política. Son robos que ben poderían ser preguntas, porque requiren, demandan información, non? En canto a previsión de prazos, o proceso de licitación está completo e, por tanto, vostedes teñen acceso a ditos plazos. Ten un plazo de execución de 6 meses esta obra e, por tanto, isto é o que está adxudicada, quero dicir, e o inicio das obras é inminente. Entón, os prazos que marca os pliegos de licitación. En canto a débeda da empresa, cero. Cero. É dicir, vostedes mesturaron todo, mesturaron as facturas coa aportación da subvención coa factura que se xenera para compensar os prezos. Como saben, os prezos cos que está funcionando a Escola Infantil Municipal son dunha licitación do ano 2007, son prezos de 2007. Un contrato que está vencido no ano 2011, se non recordo mal. Por tanto, como estamos en 2026, evidentemente, os prezos que se acordaron nese pliego de licitacións están obsoletos, por moito. Por eso, unha vez ao ano, se fai unha compensación que, digamos que intenta actualizar os prezos para o funcionamento da escola infantil para compensar precisamente esa pérdida que ten que ver co que está marcado. Actualmente, a factura que xenera a escola infantil municipal é de 4.166,63 euros ao mes. E isto se ingresa a mes vencido. E eu teño aquí a relación en todo o ano 2025, 30 de xaneiro, 28 de febreiro, 28 de marzo, 30 de abril, 31 de maio. A final de mes se ingresa rigurosamente a factura tal cual está no contrato. Claro, precios de 2007, 4.166, evidentemente non chega. Por eso se genera despois, unha vez ao ano, esta factura de compensación. E en canto a subvención, se ingresa na Xunta de Goberno seguinte a cando chega. Se a Xunta tarda máis, como pasou este ano, en ingresar a finales de xaneiro, pois aí é cando se ingresa. Esta é a cuestión. Por tanto, hai que ter esas tres cousas diferenciadas. E está todo o día, 100% ao día. Eso que lle podo decir en canto a débeda que a empresa, que non existe. Aumento de prazas é algo que efectivamente se está estudando. Creo que temos dous nenos en lista de agarda e, por tanto, vamos a ver a posibilidade de que poidan incorporarse. Isto que lle podo decir en relación aos seus robos. Non sei se ten algún outro que queira realizar. É que tampouco é veraz o que me está dicindo. Sí, mire, eu lle paso. Porque, efectivamente, unha cousa é o prezo, efectivamente, os 4.000 e pico euros que paga ao mes a empresa, aí a Xunta entrega os cartos ao Concello da subvención e por aula, por neno, correcto? É a gratuidade. Non, mire, a do... subvención son dúas líneas, vale? Unha son 14.000 euros e a outra son 4.253,63. Isto no caso deste ano, o sea, son 18.253 euros. En canto chegou se ingresou, isto xa está, isto é subvención. A parte desto, cada mes o Concello ingresa eses 4.166,63. E a parte desto, unha vez ao ano, se emite un informe no que se compensa, se emite unha factura na que se compensan precisamente as pérdidas que poden ter, que no ano pasado lle pagamos a empresas que xestiona a Escola Infantil Municipal 96.586 euros. Estes son as cifras.
Vamos a ver, un servizo, se é municipal, se está municipalizado, ben? O Concello asume o 100% dese gasto, independentemente de que ese gasto logo o amortice o Concello en exclusiva ou acompañado da aportación de outras administracións. Ben? Se non está municipalizado e está externalizado, se dan as concesións a través de licitación, que efectivamente teñen unha duración determinada. É certo que a licitación da gardería leva vencida moitos anos. Eso é correcto. Ahora ben, que a licitación este vencida non quere decir que a empresa que está facendo o servizo teña que asumir o coste de que o Concello non saque a licitación ese servizo. Porque quen saca a licitación o servizo é o Concello, non a empresa que está gestionando. Ben, a maiores deso en todo este tempo, porque ao principio cando abreu a gardería municipal, unha parte a pagaba o Concello e outra parte, dependendo da renta, o pagaban os diferentes usuarios presentando informes económicos e cada familia tiña unha aportación determinada. A Xunta anuncia a gratuidade das escolas infantís de 0 a 3. Ben, a Xunta terá que pagar os cartos que non están aportando as familias. Sí, pero paga menos. Eso é unha loita que ten que facer o Concello ca administración que lle debe os cartos. O que non pode pretender é que unha empresa este facendo un servizo e ademais asuma a perda económica porque outra administración non asume. Non asume, adianta. Vamos a decir que adianta, hasta que o Concello lle fai ese ingreso de compensación. Eso é así. Agora, o Concello fai ao ingreso de compensación polo precio, porque efectivamente o precio polo que foi licitado a gardería non ten nada a ver co prezo que é actualmente. Eso é a diferencia e a compensación unha vez ao ano. Pero hai outra cousa. Ahora, a empresa está obrigada, e está obrigada por lei, eso non o define o Concello, ni eso define unha lei que define cantos traballadores ten que ter por ratio. Sí. ¿Verdad? Sí. Esos traballadores que a empresa ten que asumir por ratio ten que aportalo e ten que pagar o salario, a seguridade social e demais todos os meses. Non, mira, resulta que ides a cobrar cando paguen a subvención. Non, eles terán que facer o que non pode, porque agora di, a día de hoxe ten algunha débeda. Non, porque hubo este rifirrafe a través dunha denuncia pública que se fixo dende a oposición e inmediatamente se fixo a denuncia pública o 16 e, o 12, é que agora xa teño tantas datas que xa non sei, pero foi a denuncia pública e inmediatamente a Xunta de Goberno Local donde se lle para aprobar o pago. O problema é que vostede xoga cas datas, porque non sí que temos no registro de entrada cando entrou a subvención, e quero dicir, que foi a seguinte Xunta de Goberno, ni máis ni menos, as datas non minten no registro. Quero dicir, que vostede, eu non sei se foi algo que vostedes lanzaron tendo isto en conta ou non, pero a subvención chegou a finais de xaneiro e entrou, se foi a Xunta de Goberno na seguinte que tocaba, ni máis ni menos. E segundo lle digo, agora o que nos di a xudicataria da empresa que gestiona esta escola infantil é que agora, en vez de facer un pago de compensación anual, que quere que se repercuta mensualmente. É algo que estudiaremos. Pero isto ten entrada por registro o día 26 de febreiro de 2026, que é hoxe. Claro. Eu non estou falando da compensación, porque entón usted que me está dicindo que se a Xunta de Galicia tarda un ano en pagar o abono da subvención, a empresa ten que adiantar un ano de salarios
e de seguridade social das súas Pero traballadoras. como ten que adiantar nada, Traballo señora Reis, digo que o novamente. Concello lle ingresa cada mes 4.166 euros á escola infantil e ten cantas profesoras? Dúas. Claro. Dúas profesoras de personal, o resto son personal de dirección. Claro, porque este é o tema. É dicir, nós temos que pagar o que está no Se contrato. vostede non quere pagar persoal de dirección, o que ten que facer é municipalizar os servizos. Así, E entón paga solo aos traballadores. Non me salte agora Ahora, por historias se raras. vostede ten adxudicado un servizo a unha empresa, Bueno, a empresa o gasto de dirección tamén está incluído. señora Rey, isto é un robo. E lle digo, eu lle saco aquí os datos. A ver, o robo foi vostede o que quiso entrar en... Se quere, eu lle dou a documentación, que eu non teño problema. E aquí están as facturas que se emite, e cando se ingresan, e cando ven a subvención, que está todo registrado. E quero dicir, a súa pregunta era previsión, ou, perdón, a débeda ca empresa, pero esa é a cuestión, ou a contestación ao seu robo. E xa estamos dedicando demasiado tempo a este robo que, como sabe, deberíamos aternos a un pouco máis de... Pero non mo diga a mí, é vostede o que abreu a calzada. Non, mire, eu non presentei o robo. Non, eu presentei o robo, non iba a decir nada máis, foi vostede o que entrou en debate. Pero vamos a ver, se vostede me pide un robo, previsión de plazos, débeda da ca empresa, aumento de precio, digo, eu que quere dar unha resposta? Ou é simplemente para lanzar así ao aire? Claro, pois eu lle contesto. Ten algún outro robo? Non. A ver, particular ten algún robo? Sí, ten para os robos. Sinceramente, sempre pensei que os robos eran... No, os robos se poden... Os robos se poden contestar Vale, no, segundo o regulamento. Si nos contesta os robos, nos vimos a pedir robos, que son, creemos que son necesidades ou deficiencias, e trasladamos ao Concello para que ustedes tomen nota e poden subsanar. Entendín sempre que foron os robos así. O robo se pode contestar. A cuestión é, hai moitos robos... Perdón. Un segundinho. Os robos, non sei se me presenta, pois aquí hai un bache, pois evidentemente non hai discusión. Pero claro, se no robo se me solicita que aporte algún dato ou algo así, pois claro, por eso dicía que... preguntas. Bueno, pois por eso lle decía na introducción a resposta que este robo era máis unha pregunta que un robo. Non, era xa rogando que lle deran esa información, entendo así. Despois, se usted quere darle, nós, despois na parte de preguntas, faremos preguntas. Pois quixen darle. Adiante, señor Rodríguez. Ben, reiteramos o rogo que se fixo no anterior pleno do ordinario do día 29 de xaneiro con respecto a que coloquen sinais verticais luminosas nos pasos de peóns. Habíamos falado que había un informe da Policía Local de fai uns anos para que se colocaran, na medida posible, económicamente, que se foran dotando deses pasos peóns na Nacional 550 desas sinais luminosas verticais. Reiteramos o robo e ampliámoslo tamén aos distintas vías, por exemplo, que son de titularidade municipal, por exemplo, como foi onte, que hubo un atropelo aí no paso de peóns de Fondo de Vila. Rogamos que, na medida posible, que se vayan aumentando esas sinais verticais. Rogamos tamén que se actúe e se subsanen as deficiencias sobre as pistas de Naveliño, no lugar Estramundi. Aportamos aquí algunha das fotos, como están esas dúas pistas, supoño que xa terá coñecemento. Tamén rogamos que, na medida posible que se poidan, subsanar esas deficiencias. Tamén rogamos que se proceda a subsanar distintas deficiencias no lugar de Vilar, na parroquia de Cruces, como vemos tamén e aportamos, faremos a entrega das fotos, se quere, do lavadero que está moi mal estado, sobre todo o teito, que está, se poden comprobar nas fotos que calquer día pode vir abaixo. Tamén dous cables de tendido eléctrico que prácticamente están a 1,5 metros da pista. Isto en Vilar tamén. Todo isto en Vilar, Depois, se quere, facilitamos as fotos. Tamén mantemento e subsanación das deficiencias do parque infantil que está ali en Vilar. Axuntamos fotos tamén para que, a medida posible, poidan ir facendo reparacións e subsanación. Tamén caeron varias pedras, supoño que isto será a raíz, supoño que será de competencia da DIF, que xa se lle mandou a DIF. Pois, nada, hai unha pedra caída, vemos aí que algunha máis está con peligro de que caiga, pois nada, o comunicamos, se ten solicitado
tamén dentro do propio vamos a decir, paso que pasa por encima da vía, hai varias pedras que se teñen, debes faltarle algún tipo de revestimento e tamén hai alguna que está a punto de caer. Vale. En ese mismo lugar, a ponte que pasa por encima ao tren, aí tamén pudimos comprobar que había varias pedras que podían correr. Eso, rogamos que na medida posible que se podan subsanar esas deficiencias no lugar de Vilar. E por último, o último rogo é a pista de Cortiñas, debaixo da ponte da autopista tamén hai moitos socavóns que tamén no antes posible se poidan tamén subsanar esas deficiencias. Como rogos non temos nada máis. Moi ben, moitas grazas. Pasamos entón á quenda de preguntas. Tampouco hai ninguna presentada por registro, non sei se teñen algunha oral. Sí. Poden formulalas e podemos dar respostas que poidamos, e non, pois, se lle dará resposta na siguiente sesión. A finais do mes pasado, taláronse 3 árbores do Paseo do Espolón. Non dubidamos que esa sexa a actuación correcta ante o estado das mesmas, que por certo levan demasiado tempo en mal estado, sen que se tomasen medidas a tempo. Mais de seguir así, o paseo quedará sen árbore ninguna. Polo que preguntamos cal é o plan que ten o goberno para o Espolón. Hai un plan feito, como has mencionado, un estudio feito, donde en ese estudio hai un plan de actuacións, entre eles están executando. Se a corta deses 3 árbores, que se o decía, se están facendo podas que camiñadas a mellorar a estrutura do árbore e se está baraxando colocar algún tensor na alma das ramas. É dicir, non hai ningún plan de sustitución, de replantación, que non sei como decirlo. Sustitución, replantación. Me preguntaste. Sí. Sustitución de qué? De árbores. Reemplazar, supoño que se refiere vostede a reemplazar. Estos árboles que están agora, menos esos 3 que exigían unha tala inmediata, se poden recuperar con actuacións. Ahora mismo non hai os que se foron sacando, realmente o sitio está ocupado como tal. Habrá que destoponar e habrá que, pero eso sí que está previsto, sustituir, ir sacando uns e poñendo outros, así como se vayan. Estou falando dos que xa están talados. É dicir, hai algún plan de... É que xa hasta dubido das palabras, porque xa non está... Sí, hai plan, sí. Vale, pois se é posible, nos Sí, hai gustaría plan. ter coñecemento de cal é ese plan. Vale, pois sí. A finais do mes pasado, tamén saiu un informe do Instituto Galego de Estatística, onde reflexa o saldo vegetativo negativo do Concello de Padrón, iso quere decir máis falecementos que nacementos, que sitúa o dato en menos 68. Ten algún plan o goberno para cambiar esta tendencia? O goberno municipal, señora Rei, como comprenderá, non ten poder para facer que a xente non morra. Evidentemente, isto é unha realidade. O que sí pretendemos é solucionar un tema importante, como o tema da vivenda, para que poida vivir máis xente en Padrón, que poidamos ter maiores servizos, como unha nova escola infantil que terá máis prazas e, por tanto, que a xente veña a vivir a Padrón e así por revertir esa situación que, como sabe, é algo que afecta a canto? Ao 95% dos municipios de Galicia, porque do noso entorno creo que só Ames ten un saldo positivo, se non recordo mal. Pero, evidentemente, isto se dá porque temos unha poboación que está envellecida. Isto irá pola vía dos nacementos, e, por tanto, terá que ir a vivir máis xente a Padrón e terá que ter servizos que o permitan poder ter máis fillos, claro. Bueno, eu, de verdad, pediría que, non sei, que non se me vacile, non? Porque eu non estou, quero decir que non se pode evitar que a xente morra, hombre. Eu estou falando dun dato vegetativo negativo e dun plan para cambiar esta tendencia. Da tendencia de saldo vegetativo negativo. Entón, si hai un plan, se o goberno ten un plan de actuación
que afectan a vivenda, a servizos e ao que sexa, Sí. o que, vale, pois entón, me gustaría que se nos trasladara, porque nos gustaría coñecer cal é ese plan, entre outras cousas, para saber se podemos facer algún tipo de aportación, corrección ou sustitución. Sí, vale, señora Rei, unha cousa que digo, vostede plantexa as preguntas e eu lle dou a resposta, lle guste ou non lle guste, pero eu lle dou a resposta, vale? Porque non só faltaría que eu tuviera que contestar o que vostede quere que eu lle conteste. Terei liberdade, digamos, non? Teremos liberdade para contestar, se non lle gusta, pois é unha cuestión xa súa. Eu contesto con Non respeto dicindo que me guste, non me guste. e trato con respeto a Pero todo que o mundo. o que non pode ser é que eu pregunte por unha cousa e me sala por peteneras algo que non estou dicindo No, aquí. pero eu lle Porque contestei. o plan do Señora Rey. goberno para cambiar a tendencia, Señora Rey, lle non creo que contestei. de aí se pode derivar a non podemos evitar que se... Señora Rey, lle contestei vivenda e servicios. Bueno, pues me gustaría coñecer cal é ese plan en específico, porque decir así en xeral vivenda e servicios, pues non se pode concretar, Ten algún outro? non se pode, sí. Para cando o Consello Escolar Municipal, que debería estar funcionando no curso 2023-2024, está rematando o curso 25-26 e aínda non sabemos nada. É que isto xa eu contestei moitas veces, señora Rey. Entón, pois, me remito ás respostas que xa eu. O pasado 20 de xaneiro de 2026 saiu publicado no Boletín Provincial a resolución polo que se aproba a concesión provisional de subvencións correspondentes ao programa FONL derivada a concellos e outras entidades para o financiamento de gastos de persoal técnico dos servizos de normalización lingüística para o ano do 2026 con dotación de ante 25.000 euros. E o día 22 de xaneiro do 2026 publicouse o do programa FOEAC para o financiamento de actividades de envellecemento activo e actuacións de loita contra a soidade non desexada do ano 2026, con dotación de ata 7.000 euros. Ambas subvencións da Deputación da Coruña. Sorprendentemente, o Concello de Padrón non fixo solicitude para ninguna das dúas. Por qué? Nunca se accedeu a esa subvención, quero decir. Home, se non a pide... Pero nunca se fixo. Non podemos ter... Existen unha cantidad inxente de subvencións e non todos os concellos acceden a todas. Nos accedemos a moitas máis das que tiñamos xa. Pero bueno, vamos paso a paso. O sea, agora lle dou a vostede por eso, non me pido nunca antes. Perdón, non me acordei agora. Claro. Non me acordei agora, e desto xa se reclamaba cando aí sentado estaba o señor Antonio Fernández Angueira. Pero bueno, a memoria selectiva tamén é para o que... Temos cubertas esas entón a políticas. resposta é porque era a tradición. Temos cubertas esas políticas e non son subvencións tampouco tan cuantiosas como para que nos vayan a permitir facer Correcto. as cousas. Correcto. É evidente que o estado das instalacións deportivas do Concello son bastante deficitarias en xeral. A falta de mantenimento durante tanto tempo fan destas incluso un lugar perigoso en moitos casos, tanto para as persoas que practican deporte como para as que asisten a disfrutar das competicións. Na actualidade, equipos de outros campos están a ser derivados por mor de obras ao campo de Pazos, sen que este teña, que non saibamos, previsto ningún tipo de investimento para o arranxo, acondicionado ou rehabilitación do mesmo. E hai que ter en conta que o estado do campo de Pazos é moi deficitario e non cumpre cas necesidades dos equipos que neste momento fan uso dele, pero tampouco as cumpre cos equipos aos que en principio les corresponde, ou a poñer aspas que lle corresponde, vale? Que normalmente facían o uso desta instalación. Polo que preguntamos, ten o goberno previsto facer algún tipo de inversión no campo de Pazos? E de ser así, cales e cando teñen previsto estas actuacións? A ver, señora Rey, porque é que claro, semejante contradicción nunha pregunta é un pouco asombroso. Mire, si o Club Deportivo Sar está no campo de Pazos é porque estamos facendo unha inversión de 330.000 euros en mellorar a súa instalación. Xa estou poñendo aquí, Claro. que están trasladados ao de Pazos, porque o deles está en... Señora Rey, eu vou dar resposta. Vale, vostede comeza dicindo que as instalacións municipais son moi malas, están en mal estado. Estou dicindo que en xeral son bastante deficitarias. Sí. Pois eu lle digo, non me pode estar criticando que as instalacións están, bueno, son bastante deficitarias, como vostede En dice, xeral. e, claro, e criticarnos porque estamos facendo unha actuación precisamente, obviamente eu non podo facer a obra sin facer a obra.
e eu non podo facer a obra se o campo está en uso. Entón, fixemos unhas obras para ir tirando no campo de Pazos, xa sabíamos todos que estaban nesas condicións, pero ese é o que temos. Cando rematen as obras, que están a piques de rematar, e é certo que tiveron que deterse porque co tempo que estivo este inverno non puderon avanzar máis, pero cando este rematado, pois o campo do Sar estará en unhas condicións impecables. Como está tamén o pabillón do Souto, que tivo unha inversión moi importante, que se fixo a proxección do teito, que se cambiou a pista, que se fixeron os baños masculinos, pois como se fixo a inversión tamén nos baños masculinos da piscina municipal. Quero dicir, creo que hai moitísimo tempo que non se facía unha inversión tan importante en instalacións públicas Me parece estupendo. Venga, está preguntando. A resposta á súa pregunta, e dito isto, porque eu tamén podo facer unha introducción á miña resposta, como vostede fai unha introducción á súa pregunta, só faltaría. Seguirán cubrindo os déficits que teña o campo de Pazos, como se está facendo hasta ahora, hasta que a obra do campo do Sar este rematada, que será en breve. Bueno, eso quere decir que teñen previsión de facer rehabilitación no campo de Pazos, sí ou non? Pero se lle queda un mes a obra, señora Rei. Lle queda un mes na obra Efectivamente. no campo do Sar. Efectivamente. Pero eu non estou preguntando polo campo do Sar. Pois a corto plazo, o campo de Pazos non require máis inversión por ahora. Cando poidamos, aquí temos que priorizar. Padrón é un concello que ten canto? 5 campos de fútbol. Cando o normal, non sei, un concello como Redondela, por exemplo, con 30 e pico mil habitantes ten 2. Vale, entón temos que priorizar. Non podemos gastar 300 e pico mil euros en cada campo de fútbol, señora Rei. Eso sería un despropósito. Bueno, eso está dicindo vostede. Claro, é que... Eu non lle estou exixindo inversión de ningún tipo, non falei de cantidades, non falei de tempos, non falei de nada. Simplemente preguntei si ten previsto facer algún tipo de inversión no campo de Pazos, E lle contestei. e de ser así, cales e cando teñen previsto facer. Eu contestei. A medida que nos van transmitindo cales son as deficiencias e eventualidades que van xurdindo, se van cubrindo. E a finalidade de todo isto é que o SAR poida manter un mínimo da súa actividade deportiva ata que o seu campo este en boas condicións, que será en breve. Creo que é unha resposta moi clara. Bueno. No pasado pleno do mes de xaneiro, preguntamos pola reunión que tivo a Comisión de Seguimento da Área de Transporte Metropolitano de Santiago de Compostela e o pasado 4 de decembro de 2025, na que o Concello de Padrón estivo representado polo alcalde e que preside a Directora Xeral de Mobilidade. Preguntábamos polas demandas relacionadas co transporte público do noso Concello, cales foron trasladadas na xuntanza da Comisión de Seguimento e que resposta deu a Dirección Xeral de Mobilidade ante estas demandas. Nese pleno, quedou o señor alcalde pasarnos toda esta información xunto coa acta da xuntanza. No día de onte, a escasas 24 horas do pleno, se me remiten as demandas desa reunión, onde, por certo, non vi ninguna demanda sobre a frecuencia a Vilagarcía, entre outros destinos. Pero bueno, de eso falaremos en outro momento. Ademais, declarou recentemente en prensa e en redes sociais, por suposto, que xa transmitiron en reiteradas ocasións e por diferentes canais a ausente necesidade de normalizar o transporte público da nosa zona. Non por capricho, senón porque é un servizo fundamental para a cidadanía, dixo. Que demandaron e a quen? E que resposta tiveron e cal é o plan de actuación do goberno ante este problema, tendo en conta que o 6 de febreiro suspendeuse sin ningún tipo de comunicación os trens Vilagarcía-Santiago. Teño que decir que o BNG presentou pregunta no Congreso dos Deputados sobre este tema e as repercusións negativas que tivo a eliminación deste tren do día 6 hasta o 24, que sin explicacións de ningún tipo tamén volveron a poñerse a funcionar. Entón, que sabe o goberno do Concello sobre este tema, en concreto sobre a eliminación ou a paradas de tren no mes de febreiro, e a quen demandaron e a quen, a maiores de estas demandas da Directora Xeral de Mobilidade,
a que demandas facía referencia en esa declaracións a diferentes medios. Cales son? A ver, contesto por partes. Primeiro, o que ten que ver ca reunión do transporte metropolitano, evidentemente, vostede veu as alegacións, moitas delas chegaron aquí por parte dos propios usuarios, e é certo que eu lle dixen que lle remitiría a acta desa sesión, pero non se aprobou ainda a acta desa sesión, entón, ata que haxa outra reunión, pois non poderemos. Creo que eso tamén lle contestamos nese sentido, non? Onte, sí. Que non estaba a acta aprobada, e que, por tanto, cando se aprobe, pois ya remitirá. Ten que ver, bueno, que se dixo ali, ten que ver cas frecuencias, ten que ver, sobre todo, cas conexións, recordo agora, de memoria, cas conexións, os cambios nas conexións que se facían entre Padrón e a Península do Barbanza, porque parece ser que agora, para unha persoa que quere ir de Padrón a un pobo do Barbanza máis alá de Rianxo, sempre vai a ter que facer transbordo en Rianxo. Vai a Pobra, vai a Ribeiro, tal, que non hai, digamos, unha continuidade na liña, e a nos eso nos parecía que era, pois, realmente un atraso a este respecto, aínda que si obedece a outras demandas do Barbanza, pois, de conectarse máis rapidamente con Santiago. Eso en canto ao transporte metropolitano de autobuses. E en canto aos cortes que houve de tren, certamente, pois, creo que foron, se non recordo mal, 17 días de corte, que teñen que ver, pois, a información que nos tiñamos era que se transmiteu públicamente tamén, que teñen que ver cas tarefas de mantemento e con daños causados nas vías por parte dos temporais sucesivos que azotaron a comunidade. A información que eu fun tendo, que é exactamente a mesma, o sea, non tiña máis información da que se fixo pública, quero decir, e o noso contacto foi sempre a través da subdelegación do goberno na Coruña e a delegación do goberno en Galicia, que lle transmitimos que efectivamente creíamos que non había unha comunicación suficiente aos usuarios, que tiñen que utilizar o transporte, pues, para desplazarse, para traballar, para ir ao hospital ou para o que sea. Creo que faltou comunicación por parte de Renfe, tanto durante as obras, que todo o mundo pode comprender que eran necesarias, e por suposto, pues, tamén na posta en funcionamento. Creo que ninguén pode entender que se restableza unha liña e que non se anuncie. Creo que eso estamos de acordo todos, vaya. Foi exactamente o que pasou, sí. E ademais, durante todo este tempo, non se deu unha opción alternativa, porque as que daban non aparecían, non cumplían, ou iban con entre 2 e 4 horas de retraso. Claro, non ten sentido, primeiro, que poida sacar vostede, calquera persoa, un billete de tren e finalmente vaya transportado en autobús. Eso para empezar. O sea, eso hai que advertirlo aos usuarios. Que vai a estar un período tan longo parada digamos, o transporte por esta ruta e que non se diga nada máis que as primeiras informacións que tivemos. E segundo, que non se avise. Claro, que nós estamos de acordo neso, pero o Concello non tivo, e preguntou, e estaba en contacto, non tivo máis información que esa. Pero con quen estivo en contacto? Solo ca delegación do goberno, ca delegación do goberno, subdelegación na Coruña e ca delegación do goberno, que son os que se comunicaban con Renfe, e esta era a información que tiñamos. Non tiñamos máis. Alguna pregunta máis? Sí. Bueno, o que se lle transmiteu, pois, foi, evidentemente, pois, o que fixen nesas declaracións, que estou transmitindo aquí, que non ten, o sea, que comprendemos perfectamente as queixas da cidadanía, porque son moi legítimas, a xente ten que organizarse e non é un capricho, vai. E aí faltou moita información. Tamén temos solicitado os contratos da empresa que realiza os traballos de seguimento e control do mercado dominical. Levamos dende o comezo do mandato pedíndolles información sobre esta empresa. No pasado pleno rogamos unha copia do contrato ou contratos que vinculan a esta empresa co Concello, e como xa é costume, pois ainda non temos nada. Entón, a pregunta é: que esconde este goberno con esta empresa? Nada, se este goberno non firmou ese contrato, señora Rey. E entón, por que non o foi? Pois eu creo que lle saleu tamén con esa mesma documentación que vostede facía alusión do transporte metropolitano, creo que saleu iso, non sei se onte hoxe ou que sea. Pero eu creo que si foi facilitada xa. Hoxe, pode ser. Hoxe? Sí. Coño, perdón. Hoxe cando, porque a mí non me chegou, non? Non podo completar a hora, non nos dice que foi por a mañá. Vale, que casualidade. Bueno, pero nos vemos no seguinte pleno. Pois sí, señora Rey, que despois... Claro, e entón preguntaremos no seguinte pleno todo o que teña que ver con esa empresa, porque si efectivamente vostedes, sin ver, non?
non asinaron ese contrato, quere dicir que xa estaba vencido cando vostedes entraron en este goberno e sigue máis que vencido ese contrato. E acabamos de falar dunha escola infantil municipal e non lle pareceu nada mal. E máis, me dixo que había que pagar e que había que compensar e que tal. Que pasa? Que hai contratos que lle parece ben e que deben extinguirse cando rematan e outros non. No, eu non estou dicindo que me parezca mal que este esa empresa. Eu o que estou dicindo, e xa que me fai a comparación ca gardería infantil, lle direi: a empresa que eleva a xestión da gardería infantil municipal está dando un servizo que o está dando, e resulta que desta empresa levamos 8 anos sin saber nada dela, porque non sabemos nin que fai, nin que objetivo ten neste... Vostede tivo acceso a moita documentación xerada por esa empresa. Sí, claro. Sí, claro. Ten algunha outra pregunta? Non, porque... Partido Popular. Hai unha pregunta dentro do pleno que non foi contestada. Cando pedimos, pregunta cantos domingos se lle cobran aos vendedores do mercado unical o ano, e contestan, responde que non, perdón, que non deixo ver, de que memoria non se sabe e que lle contestaremos. Pois sí, pois está pendente, lle daremos traslado solo esa pregunta. Do pleno anterior só os domingos, preguntei cantos domingos, non sabíades cantos domingos, e dixedes que había de contestar. Nadie contestou e lle damos resposta máis rápido. Mira, non deixo nada. Que faltes vos que contestar. non, supones que iban a contestar hoxe, porque é fácil. Tantos non ten tampouco máis explicación. Non viña nada máis, era simplemente dicir un número, nada máis. Como este caso. A día de hoxe, cantos policías locais están de baixa? Pois teria que consultalo, agora mesmo non sei decirlle de memoria. Nos responderá por escrito por o próximo pleno. Porque Porque pode variar xa. Sí, depende como solicite. Se non me di nada, pois lle contestaría o próximo pleno. Se prefiro ter antes... Preferimos que as preguntas que non nos conteste, nos gustaría que nos contestara por escrito. Policías locais de baixa. Te irán o contestada ao día que se lle facilite o escrito. Oxe, ou cando sea, cando mes. Para cando tiña pensado restablecer o turno de noite? En base ao número de baixas, supoño que restablecer o turno de noite. Vale. A seguinte pregunta, este vai relacionado, continuando co anterior pleno que falábamos do parque singular. Cales son os condicionantes que se propuxeron os veciños das comunidades de Monte de Calcacía para a continuidade de dito parque? Como condicionante. Se expresou así, que condicionantes se propuxeron aos veciños para que se continuaba o servicio do parque singular. Pero a que te refires? Porque se estás falando de o que fixa a Comunidade de Montes foi unha asamblea xeral da Comunidade de Montes na que non tiña nada que ver con este concello. Vale? Entón, se aí el saber o que acordou a Asamblea Xeral da Comunidade de Montes, terás que preguntar a Asamblea Xeral da Comunidade de Montes. Preguntarme, ademais eran de Calcatía. Pois non diría. Vale. Cando se asina o contrato de dito parque? Ainda está sin asinar, non? E que cantidade se aportaba ao Concello por parte dese parque singular? Aportaba ou recibir? Aportaba. O aporta no contrato, no novo contrato. Vai haber novo contrato? Non hai, de momento. Non hai. Vale. Non está especificado ni cuantía ni nada. Non hai contrato, de momento non hai asinado, non hai nada. O paso previo era que pasara pola... Para que tivera, digamos, a autorización da Comunidade de Montes, que é outra das entidades implicadas. Pero, bueno, é unha cuestión complexa. Como sabe, foi o primeiro parque eólico singular que entrou en funcionamento. Era unha fórmula, casi diría que naquele momento experimental, houve poucos aquí, por tanto, é o primeiro que vence e somos o primeiro concello que se ten que enfrontar a un mundo que temos constatado que é moi complexo da enerxía eólica e, por tanto, bueno, veremos en sucesivos pasos, pero, bueno, evidentemente, pues, será información pública e para con transparencia. Tema escola infantil. Vale. A día de hoxe, algunhas preguntas xa vai respondeu, eu agora a preguntar, non vai ser que cambie o sentido da resposta. A día de hoxe, o Concello de Padrón ten algún pago pendiente ca empresa concesionaria da escola infantil? Non.
que cuantía e por que concepto lle pagou recentemente o Concello de Padrón a esa empresa, bueno, a concesionaria? O último pago, eu creo que foi a transferencia da... Bueno, sí, Cuantía? a transferencia da subvención. Cuantía, sabe? Bueno, se non, responde por escrito. Eu creo que son o resultado da suma destes 14.000 euros da liña 1 e 4.253,63 da liña 2. Quer dicir que se pagou 18.000 euros. Creo recordar. Estou falando agora de memoria. Prefiero que me conteste para non meter a pata e que... porque se aprobou en Xunta de Goberno, na anterior Xunta de Goberno, unha cuantía. Vale? Pois queremos saber a cuantía e o concepto. Acostuma a levar ao día o Concello de Padrón os pagamentos das obrigas contraídas coa concesión da escola infantil? Sí, le digo que o que está en contrato está aquí, cando pode... Esta da anualidade de 2025 e pode ver aí as datas nas que se lle ingresa. Ve que é a final do mes, pois o último día, un par de días antes de finalizar o mes é cando se lle ingresa a factura que era así. Supoño que non sería así, pero non creo que mentira sabendas que cando afirmou hai unhas semanas que o Concello de Padrón non lle debía nada á empresa, é correcto o que dicía. Sí, é correcto. Non lle debía nada á empresa. Non lle debemos nada. Cuando usted dixo públicamente que sí que lle debía. Perdón, que non lle debía. Que, efectivamente. É o que lle decía antes a señora Rey. Hai que distinguir nos pagos á escola infantil, e vostede sabe porque estivo no goberno e foi concelleiro de educación, que os precios non dan e, por tanto, hai unha cuestión. Non foxe de educación, bueno, pois, pero en todo caso estivo no goberno. Bueno, hai facturas que están por o contrato, que este vencido e siguen vixentes, que son esas que vostede ten aí, que teñen esa periodicidade que se cumple rigurosamente. Despois está o ingreso que se fai pola subvención e despois pois, un ingreso de compensación dos prezos porque evidentemente son prezos de 2007 e hai que compensar. Eso se viña facendo con un ingreso. Vale. Tivemos conhecimento de que a Xunta de Galicia realizou un requerimento tras coñecer as queixas polo retraso dos pagamentos que lle corresponde ao Concello de Padrón, a empresa que acabamos de que é a concesionaria. Pode aclararnos en que data lle transferiu a Xunta de Galicia a última chega á escola infantil? Desde a Xunta se requiriu algo ao Concello? Non o recordo, pero é a mesma pregunta que me fixo antes, non? A última aportación do Concello, a última factura que se lle pagou. Sí, son cousas distintas. Estou dicindo, desde a Xunta mandaron algunha notificación ao Concello con respecto a este tema? Pois non sei dicirlle agora, teria que consultar. Pode ser, sí. Se non sabe, pois non podemos seguir. Vale. Eso é o que quería saber. Se desde a Xunta lle mandaron algún tipo de notificación, vostede di que non sabe. Ahora, pero non lle podo confirmar. Vale. Desde o Concello anunciouse recentemente a adjudicación, como vostede ben dixo, da obra da guardería. Sí. É unha UTE de reforma da escola infantil. Despois de que quedara deserta por primeira vez en licitación. Vostede afirmou nese pleno que a contratación da obra iba polo bo camiño, se son palabras súas, como querendo dicir que tiña xa encarrilada. Mantivo vostede algunha reunión con esta outra gañadora da licitación con anterioridade á adjudicación? Non, nin con esa, nin con ninguna outra empresa Xa que se presentaron. Se presentaron 5 empresas, solo hubo unha UTE, outra era empresa. Había alguna empresa de Padrón e Vin o outra. expediente. Solicitamos e vin o expediente. Por último, solicitou ou vai solicitar ao Concello de Padrón algunha nova chega económica para costear as obras de reforma da escola infantil despois de que había perdido a anterior subvención da Xunta de Galicia? Isto só contestei no seu momento. Non perdemos esa subvención. Estamos... Pero ainda non lle contestei. Vale, non perdemos o que me vai dicir. Non renunciamos a esa subvención porque, como quedou, señor Rodríguez Conde, renunciamos a esa subvención porque non se iba a poder executar nesa anualidade, que era que cubría a subvención, ou quedar deserto ese concurso. Entón, nos agora a volvemos a solicitar. Non hai risco, non temos que facer ninguna aportación a maiores porque no seu momento se consignou a totalidade do importe. Por tanto, si ven ahora cando veña a subvención, pois finalmente, pois habrá unha Quer dicir, a pregunta é, vai pedir outra vez a subvención? Sí.
Vale, esa era a pregunta. Bueno, non me entendín así. Vale, Non me nada. entendín así. Pero ahora, collendo xa que vostede lanzou ese guante, vostede dicía que a subvención, non? Se perdeu, que se renunciou. Cantos días, desde cando ustedes presentan a renuncia, cando acaba o plazo? Según vostede, presentan a renuncia e acaba o plazo... Solicitamos Unha prórroga, se solicitou unha prórroga. Se solicitou unha prórroga que non concedemos. Deron de máximo de prórroga a todo o mundo, pois agora non me acordo se 15, un mes ou 20 días, pero nos non nos daba tempo. Foi a final. Porque había concellos que levaban un pequeno retraso, o noso nin retraso, nin retrasa, porque non se estaba executando a obra. Xa se lle contestou coas datas, con todo, por escrito. No, porque vamos a ver, unha cousa é que nos queren tomar o pelo dicindo que renunciaron cando quedaban 3 días para acabar o plazo da entrega da obra, e outros que digan que renunciamos e non perderon. Ustedes perderon a subvención da Xunta de Galicia que viña para a Guardería Municipal. Xa sei que lle costa dicirlo. No. Non me costa de Perderon. 3 días antes de acabar o plazo, ustedes presentan unha renuncia. Miren, usted o que iban a votar. Pero está ben. Ao final, nos medios, sale o que sale. Non é así. Non é así. Vostedes, cando... Perderon, señor alcalde, e ten que reconocelo. Señor Rodríguez, igual que perderon outra máis. Non se exalte. Cal foi a da Plaza de Bastos. Non se exalte, señor Rodríguez Conde. Eu sei que vostede quere colocar ese argumento como bueno, pero é que eu corre. Primeiro, a verdade só hai un señor Rodríguez Conde, estou contestando. Primeiro que hai unha causa. E agora me... Sería cojonudo, non ver, ainda por río. Bueno, pois a causa é a falta de mantemento que... No, se que entramos ahora en eso, Entón, xa o demostramos en un pleno que había obras de mantenimiento anuais. Non se preocupe que un día viremos, e non diga que non, un día viremos con todo, desde o primeiro día hasta o último. Non se preocupe, que a guardería vamos a traer moito tempo. a guardería vai estar, eso te aseguro. Me alegro, máis, me alegro. Non parece? Non. Porque Unha cosa non ten que ver o servicio coa gestión do goberno municipal. Eu vou contestar rápidamente. Foi nefasta. Foi nefasta. Señor Rodríguez, con respecto á guardería. Lle chamo a orde por primeira vez. Perdón. Por favor, manteña calma. Que hai cousas que me doen, e iso non lle permite. Bueno, pois o que ten que doerlle, precisamente, o que tiña que darlle moita vergonza ao Partido Popular é ter unha escola infantil municipal nesas condicións. Non lle admito, porque esa guardería estaba prestando servicio. Esa guardería estaba prestando servicio. E demostraron... Señor Rodríguez Conde, chamo lle orde por segunda vez. E lle advirto que si teño que chamarlle orde por unha terceira vez, terá que abandonar o salón de sesións. Non se exalta. Eu lle contesto con moita tranquilidade. Mire, a escola infantil, o edificio da escola infantil é unha evidencia que non estaba en condición. E hai un informe técnico que vai confirmar. En segundo lugar, nin este goberno, nin ningún, e a vostedes, cando estaban no goberno tamén lle pasou, pode prever se un contrato se vai a quedar, se unha licitación se vai a quedar deserta ou non. E a vostedes lle pasou coa oficina de turismo, verdade que sí? Efectivamente. Se vostedes tiveran... Señor Rodríguez, bueno, logo, me hiciste... Vostede lle quedou, eso lle quedou deserto. Pode pasar, lle pasa a calquera administración, non é algo infrecuente, vale? Se unha administración ten unha subvención concedida que ten que executar nese ano e lle queda o contrato deserto e non pode facelo, pois obviamente ten que renunciar á subvención. Eso é algo normal. Nos volvemos a salir, non termine, volveu a salir a licitación, se presentaron 5 empresas e se adxudicou. E agora se vai a executar. E non hai problema de que non haxa, o sea, quero dicir, está toda a consignación económica feita desde o inicio. Se hai subvención, se ejecutará. Se non hai subvención, se ejecutará. Pero nadie está dicindo eso. Eu non estaba discriminando eso. Estaba dicindo que ustedes perderon a subvención, non renunciaron. Non. Bueno, señor Rodríguez Conde, podemos estar así... Nos, cando solicitamos cando trouxemos este pleno proxecto, non sabíamos ni se iba a haber subvención. É dicir, a subvención veu despois, a posteriori. E nosotros a pedimos, decimos, bueno, se podemos executala, ben, e se non, pois renuncio, pero intentamos. Porque queremos facer, se podemos aforrarlle o Concello, pois o 50% con esa subvención, ben, non la concederon. Non pudo executarse porque se quedou deserta, non porque nos non quixeramos. Claro que nos quixéramos que a escola infantil se gustase. Os redactamos nos. Como? Os pliegos os redactamos nos. Os pliegos de que? Me entende, é unha pregunta retórica. Digo, os pliegos os redactamos nos. Claro que.
E as administracións do Partido Popular nunca teñen ninguna obra que quede deserta, non? Porque fai uns pliegos maravillosos. O da oficina de turismo. Vostede, cando licitaron a primeira vez, xa empezaba a magnificar algo que, ao final, saíulles mal. Vale? Sí. E non sale mal porque está perfectamente que perderon a subvención da guardería, que perderon a subvención da plaza e esperemos que non perdan algunha outra subvención. Porque xa o veremos a xestión. Pero é unha ameaza porque vai a mover vostede algo para que non perda. Eu que se podo mover algo, vou a mover para conseguir cousas para o meu pueblo. Non sei, teño impresión de que vostede lle gusta máis traballar contra para non que a favor. Eso vostede que está constantemente en contra da Xunta. Cando outros concellos limítrofes están conseguindo cousas por ser personas razonables e xestores, como Ames, vale? Acaba de conseguir a edificación de vivenda, entende? Cede terreno. E entón, o Partido Popular neses 12 anos de goberno, que conseguiu? Conseguiu vivenda pública? Non. Conseguiu unha residencia de terceira idade? Non. Tiña unha escola infantil en condicións? Non. Tiña instalacións deportivas en condicións? Tampouco. Bueno, vamos a ver. Teño que recordar, que non yo quería recordar, pero isto podemos preguntar ao concejal de deportes. Que eu estuve cando veo aquí o vicepresidente Diego Calvo a subvención, se acorda, non? Perfectamente. Bien, unha subvención desas viña do anterior goberno, sí ou non? Señor Rodríguez Conde. Señor concejal, viña do anterior goberno, sí ou non? Ten que responder a verdad, sí. Señor Rodríguez Conde, pero desde cando é vostede o alcalde aquí? Desde cando vostede controla e ordena este debate? Porque xa sei que vostede, cando non lle interesa, esquiva o debate. É que eu sou alcalde, cando me gustan as preguntas e cando non. Home, xa. E vostede ten que manter a orden, e vostede ten, señora Rei, manteña unha actitude de respeto, por favor. Respeto o que pedimos constantemente. Por favor, non tenga palabra. Señor Rodríguez Conde, vostede quere intentar agora convencer a xente, ou non sei a quen, de que vostedes consiguen máis agora que non gobernan que cando gobernaban. Señor Rodríguez Conde, vostedes non conseguiron nada en 12 anos de goberno. E por eso a cidadanía non lles votou. E por eso vostede está aí e nós estamos aquí. Efectivamente. E ora leva vostede 3 anos gobernando e estou vendo que subvención, perdición. Subvención, perdición. Non. Hubo unha subvención que se renunció. E Praza de Abastos. Mira, a subvención da Praza de Abastos hubo aos anos anteriores e vos non a perdichedes porque xa non a solicitachedes. A da escola infantil hubo aos anos anteriores e tampouco a solicitachedes. Desde que nos chegamos, cuatriplicamos o número de subvencións que se solicitan anualmente. Quero esos datos. Esos datos os teño, non os teño eu. Vale. Hoxe non os teño, pero eu os mando mañá. Por favor. Porque pasamos de a lo mellor pedir no último ano de goberno voso 3 subvencións a pedir 25. Vamos a ver, pero podes pedir, e se non se dá, será vos non as perdedes, e se chas dan, que xa non traballabades para solicitar. Eu estou vendo que guardería, subvención perdida. Plaza de Abastos, subvención perdida. Non, perdida non, señor Rodríguez. E traballara moito. Hai reducción. E veren, mire, rematar este mandato e para non ter unha escola infantil en condicións por conta do que deixou o Partido Popular. Esa é a realidade. Non habendo máis puntos incluídos na orde do día, levántase a sesión. A ver, en teoría está grabando, ¿vale?
todos, damos comienzo a esta sesión plenaria ordinaria do mes de febreiro. Punto primeiro da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 15 de xaneiro de 2026. Unha alegación? Queda aprobada. Punto segundo da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 29 de xaneiro de 2026. Alguna alegación? Aprobada. Punto terceiro da orde do día, aprobación da política de seguridade da información do Concello de Padrón, expediente 2026/G999/65. Ben, isto ten que ver co esquema nacional de seguridade no que se atopa o Concello de Padrón, basicamente para poder ter unha boa defensa ante calquer ciberataque e poder ter os nosos datos mellor consignados. Non sei se teñen alguna pregunta que facer para aprobar esta política de seguridade. Nada, nós, boas tardes, aquí todo, pois, creo que o resto de política de seguridade é un documento que toda a administración debe actuar, señalando claramente os valores en materia de ciberseguridade. Pensamos que é unha ferramenta única, sen uso, e vai a ter Como saben, algúns concellos tiveron algún problema de secuestro de datos, etc. E, por tanto, canto mellor sexa o noso sistema de ciberseguridade, pois nos aforramos problemas que se respecto. Ben, sometemos entón a votación esta proposta. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Punto cuarto da orde do día, adhesión ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Federación Galega de Municipios e Provincias para o desenvolvemento dunha administración digital. Ben, pois, no propio corpo do convenio que se reproduce na proposta, cal é o obxecto do convenio, establecer un marco de colaboración entre a Xunta de Galicia e as entidades locais de Galicia para a compartición de plataformas, infraestructuras, recursos e servizos que contribúan ao desenvolvemento continuado dunha administración digital que permita unha maior aproximación á cidadanía e unha prestación máis eficiente dos servicios públicos. Ten que ver, pois, co uso de plataformas que vimos utilizando para a tramitación, en fin, para o traballo diario da administración. Non sei se teñen alguna cuestión que queiran añadir ou xencia. Nós, con respecto a esta adhesión a este convenio, trátase que os concellos aproveiten os servicios da administración digital, como acaba de decir vostede, que teñen contratados, neste caso, a Xunta de Galicia, como pode ser o registro electrónico, notifica, etc. De maneira que para un concello non ten ningún custo, así o interpreto e se parece no propio expediente, que se fixera de maneira exclusivamente como un concello sería bastante costoso. Tamén entendí que neste momento a primeira parte é aprobarse a adhesión e despois, no segundo momento, farase unhas reunións para concretar os distintos servicios que dentro do concello, ese catálogo que ten a administración autonómica, pois quere que entendo que é así. Creemos que algo bo para o concello e sendo algo bo para o concello vai ser bo para os vecinos e veciñas e nós vamos a votar por. Moi ben, pois sometemos a votación esta proposta, entón, votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto quinto da orde do día, moción do BNG sobre o estado ecolóxico e a protección do río Sulla e Sar no Concello de Padrón. Os ríos Sulla e Sar constitúen dous dos principais elementos naturais, ambientais e identitarios do Concello de Padrón. O seu valor ecolóxico, paisaxístico, cultural e social é incuestionable, así como a súa importancia para a biodiversidade, a calidade de vida da veciñanza e o desenvolvemento sustentable do territorio. No mes de maio de 2025 entrou en funcionamento na presa de Xirimbao un contador automático de peixes no río Ulla, ferramenta que permite obter datos obxectivos sobre a presenza e o paso de especies piscícolas. Os registros obtidos dende a súa posta en marcha até mediados de novembro do 2025 reflicten cifras preocupantes. 1.345 escalos, 722 reos, 297 zamborcas
229 troitas, 11 lampreas e únicamente 3 salmóns. Aínda que o período de funcionamento do contador é relativamente curto e require dunha serie temporal máis amplia para unha análisis definitiva, estes datos apuntan a un deterioro progresivo do ecosistema fluvial, especialmente no que respecta ás especies migratorias, indicadoras dun bo estado ecolóxico do río. Esta situación non pode ser interpretada como un feito illado, senón como resultado dunha acumulación de impactos ao longo do tempo. No que o tixe ao río Sar, a situación resulta igualmente preocupante, canto non, máis malia a ausencia de sistemas automáticos de control similares. As continuas verteduras, a presencia recorrente de plásticos procedentes do mercado dominical, residuos e lixo diverso, así como a falta dun control efectivo e dunha resposta áxil por parte das administracións competentes, fan que o río soporte unha presión ambiental constante, ampliamente coñecida pola veciñanza e denunciada reiteradamente neste pleno municipal. Esta